Chámome Maica Mougán, son copropietaria xunto co meu irmán dunha explotación aquí no concello de Meis que se chama Hortamanda. Adicámonos ao cultivo de leitugas, pementos, repolo, xudías, fabas. A miña historia comeza a raíz de ter a miña filla no ano 2009. Non me gustaba irme a traballar e deixar de ver como crecía a miña filla. Entón dixen, a ver a que me podo dedicar, que non me ocupe tempo e que me dea un sueldiño extra. Xe vou a montar uns invernaderos. Recordo que miña nai daquela me dixo, ti estás loca, basta arrepentir. Non lle fixe moito caso. Empezamos daquela no ano 2010 con un invernadero pequeniño de 1000 metros a 13.000 que temos agora, pois 13 anos máis tarde. Recordo que había unha compañeira miña que me dixo, oye, están os de Gadis buscando agricultores por esta zona. E me decía meu irmán daquela, sí, home, van vir os de Gadis a comprar xa ti. Viñeron a falar con nós, bueno, falarnos de precios, de condicións, e a verdad que eu viña encantadísima como se me contaran, bueno, o mellor dos contos. A día de hoxe estamos contentísimos. O que valoramos é que sempre traballamos baixo unha planificación que ti sempre tes cuberto que vas a plantar eso que eles che van a comprar. Desde logo, eu non o cambio por outro traballo.